O feminismo busca a igualdade de dereitos, posición e respeto social entre o home e a muller. Nace durante a Ilustración, cando os seus ideais de igualdade e liberdade se espallan entre toda a sociedade civil. En 1792, Mary Wollstonecraft publica A Vindication of the Right of Woman, onde exixe o dereito a voto e demanda que a muller goce das mesmas oportunidades na educación, no traballo e na política. A muller colaborou desde sempre nos labores do mar. Non embarcaba, pero como vemos nesta foto, turraba como homes ou como unha besta máis das redes facendo a rapeta, unha arte de pesca que consistía en soltar a rede coa axuda dun barco e despois recollela desde a praia a man, atrapando todo o peixe que viñese dentro. O labor da muller no mar non foi só de axudar ao home, senón tamén o de salvalo da morte. Aquí a foto de 4 valerosas heroínas condecoradas por salvar a vida o 1 de xaneiro de 1921 na ría de Arousa a un gran número de náufragos do buque transatlántico Santa Isabel. De naufraxio sabe moita a muller galega. Esta serie de fotos recollen os tristes instantes de incertidume. Adiviñamos os restos que teiman volver con vida os mariñeiros dun barco que aínda non regresou e todos sospeitan o peor. Vemos a anguria nas faces das fillas, mulleres e nais dos mariñeiros. Recollidas no seu manto negro, agardan resignadas a noticia, unha escena vivida innumerables veces no noso país. Nos queríamos preguntar se, cando naceu vostede, era mellor nacer muller ou home? Eu creo que home, sen lugar a dudas, Sí, porque o home ainda iba a escola, pero a muller, como tuvera irmáns máis pequenos, xa tiña que quedar na casa, sin ir sequera a escola, ou polo menos a miña experiencia. Entón, vostede pensa que os educaban de maneira diferente? Sí, máis que educar, o home tiña que ir a ganar a vida, que a muller estaba para atender a casa, os rapaces, e todo iso. Entonces, tiña que ir a escola. E a muller iba se podía, se non podía, pois non pasaba nada. Porque o que tiña que aprender era a fregar os platos, a lavar a roupa e a atender. Era que había que aprender. Entón, as mulleres xa vos ian educando para esa vida. Sí, a vida do matrimonio, atender o home, os fillos, todo iso. Desde logo que sí. Ahora non che quepa duda que cambiaste para mellor, pero con todo. En que sentido máis? En todo, na libertade, Antes non podías ir ao centro, me refiero ao centro a Vigo, e ir a tomar un café unha muller sola, porque senón xa te criticaban, xa dicían que, aunque che doera o estómago, viñas que co dolor do estómago para casa, pero non podías entrar nunha cafetería ti sola, se non era con unha amiga, a tomar un café, me entendes? E agora vas ao cine, vas a calquer sitio, aunque seas bella. E non pasa nada. E nadie diz nada. Mira que suerte tendes vos agora haber nacido tarde. Hoxe en día pensa que hai diferencias entre nacer home e nacer muller? No, pero que non. A mí parece que non. Eu non tuve mulleres, pero parece que non. Solo tuve homes, pero parece que non, porque ante todo tiñas o que tiñas, non dejas de mandar aos rapaces á escola, non? Iso é o primeiro. Non que teñas o que teñas. E antes o primeiro era, pois, a atender os teus irmáns máis pequenos e esas cousas. E sempre se encargaba unha muller? Home, normalmente, sí. Empezanse, ahora encarganse os hombres dos rapaces pequenos, eu sei que por os meus fillos, pero antes, non, nin siquiera o pai deles se encargaba de cambiar os rapaces, ni nada. Ahora, gracias a Dios, he compartido todo. Se unha muller naquela época decidía non casar... Home, se non casabas, xa che dicían que eras unha solteirona. Estaba mal visto. Que estaba mal visto, ou que tiñas algo. Tamén se tiñas, mira que ben estades, que se tiñas un novio por casualidade andabas humano, así e vos dejabades. Despois, como non casaras cun parvo ou con un que estuvera viudo para que lle atendera a sus fillos, olvídate, o sea, fíjate como cambiou, que ben cambiou, non? Entón era moi mal visto que un mozo deixara a rapaz. Home, sí, normalmente eu creo que iso estaba mal en todo, porque ao mellor había rapazas, o home sempre tiña oportunidade de dejala. Pero había rapazas que ao mellor
chegado como agora, pois non se entenden ou non tal, rompen e non pasou nada. Pero daquela mellor, aunque ti dixeras, pois eu non vou a ser feliz con este home e tal, pero por aquilo que diría, te aguantabas e chegabas ao último paso, porque despois é máis. E despois botabas, non salías nin da casa, vais que a traballar, non ibas ao cine, non ibas ao millor, eu sei, non por amigas. A visión tradicional da muller é a de produtora de produtores. Ela, por razóns biolóxicas, é a responsable de enxendrar, de traer máis homes que traballen e máis mulleres que sigan producindo máis traballadores e guerreiros. Sen embargo, en Galicia as tarefas agrícolas son unha competencia feminina case en exclusiva. As mulleres deciden e autoorganizan os grupos de traballo. Debido á emigración, a muller galega tivo que levar a crianza, educación, mantemento e xestión das vidas e do capital familiar. Recibe a herdanza dos seus pais e logra co diñeiro ganado polo seu home na emigración marcar a propiedade das terras aforadas á fidalguía, que, como vemos nestas imaxes, se diferenciaba moito no vestir, nas actitudes e incluso na lingua, escollendo o castelán como un xeito máis de definir o seu estatus social. Cando naceu vostede, que era mellor, nacer home ou muller? Pues, non sei, máis bien sería hombre que mujer. Porque que vantaxes ou outras vantaxes tiñan aquí muller e cales eran as diferencias? Os homes? Los hombres antes tenían más ventajas que ahora pues están más o menos, ¿no? Pero antes decían que tenían más ventajas los hombres que las mujeres, pero vamos. Yo, como somos 4 mujeres y yo fui la última, mi padre quería hombre, está clarísimo. Pero eran educados de xeito distinto, os homes e as mulleres, ou era por igual? Yo creo que cuando yo nací que era por igual, ya no era como más atrás, ¿no? Xa non había esas diferencias? No, yo creo que no. Entón, as mulleres non eran educadas para unha vida de matrimonio, para atender os amigos, os fillos... En mi juventud, no. Iban igual os homes... Hombre, yo no tengo los 40, yo cuando nací pienso que, cuando era una chica, 14, 15 años, pues yo creo que más o menos era una libertad para los dos, más o menos igual, pienso yo, vamos. Bueno, las mujeres quizá tenían un horario más riguroso, ¿no? En la hora de salir tenían un horario más estricto para llegar a casa, pero vamos. Menos libertad. Sí, en ese aspecto de las salidas, sí, pues yo, por ejemplo, aquella hora en casa, y como te retrasaras 10 minutos, un cuarto de hora, pues ya tenías bronca. Y yo pienso que en el aspecto de hombre, que ya no era tan rigurosa el horario, ¿no? Cosa que hoy no, hoy llega igual las mujeres que los hombres. E as notas podían ir solas a un bar, a unha cafetería, ou tiñan que ir acompañadas dun mozo? Bueno, normalmente íbamos en grupo, salíamos chicas, chicos, íbamos en grupo, yo pienso que más o menos como ahora. Bueno, e non pasaría nada, entonces, se unha muller non quería casar, non quería ter fillos, estaba ben vista igual. Yo me casé muy joven, eso lo puedo decir, tenía 17 años cuando me casé. Pero bueno, más bien eso, no me casé, me casaron. Fue una cosa así un poco apurada, ¿no? Me quedé embarazada y bueno, fue así todo muy a correr, que no lo decidí, vamos, fue sin pensar, ¿no? Pero bueno, pienso que no serían todos los casos iguales. Había gente que tendría más suerte en ese aspecto, ¿no? Yo hoy en día no me puedo quejar, pero bueno. Usted, con relación a súa filla, pensa que ela ten máis liberdade? Sí, mucha más. Ya no ella, sino mismo la mayor que tengo, que tiene 18 años, mucha más. Yo con la edad que tiene ella no hacía ni la mitad de lo que hace ella. Libertad, y aparte que, no sé, antes era todo más callado, más oculto, todo más, ¿no? Yo, por ejemplo, me quedé embarazada, pero sin saber casi ni lo que era eso. Cosa que ahora lo explicas, lo hablas más, ¿no? Lo comentas más, es más abierto el tema. Antes era todo más callado. Pero bueno. ¿Usted pensa que hoxe en día as rapazas e os nenos educanse do mesmo xeito ou...? Yo pienso que se educan mejor que antes, ¿eh? En el aspecto de ese, que se le da más información de lo que es la vida.
lo que pasa en la vida, ¿no? Con lo que se pueden encontrar. Yo por lo menos, bueno, que estábamos un poco pequeña, pero bueno, a la mayor yo le cuento todo y le explico todo, cosa que a mí mis padres pues me lo tenían un poco más oculto. Con respecto a las diferencias entre hombres y mujeres, ¿educados igual los hombres y las mujeres? Sí, yo creo que sí. Bueno, yo tengo 2 mujeres, pero vamos, yo creo que sí. Porque, hombre, yo tengo compañeras que tienen hombres y es lo mismo. Yo pienso que sí. Durante a Primeira Guerra Mundial houve unha forte demanda de conservas desde os países en guerra porque era un alimento nutritivo, doado de transportar e duradoiro para os soldados. Mentres os homes pescaban a sardiña, a man de obra feminina encargouse de limpar en fabricochas insalubres toneladas de peixe para conserva. Así naceu a industria galega do mar. Ao mesmo tempo medraban os estaleiros para fabricar máis barcos e responder á demanda de peixe. Foron anos de fartura. A muller en Galicia empezou a conquistar territorios como o deporte, ata entón privados ao home. Logo viría a Guerra Civil e todo o acadado desaparecería da memoria feminina. Desde entón ata hoxe o grado de concienciación aumentou progresivamente, sobre todo nas décadas dos 60 e 70. Sen embargo, son moitas as voces que alertan sobre un retroceso nas conquistas gañadas con tanto sacrificio. De ti depende como home e como muller. Que no trato cos mestres que tratan por igual a nenos, a nenas, que todo é igual, mesmo nas pandillas de amigos, así, que tanto nenas como nenos. Sí. Ti saes o mesmo por aí afora cos teus amigos? Igual, erades os mesmos sitios, erades o mesmo os rapaces que as rapazas? As rapazas xogamos máis as mariquitillas ou esas cousas, pero os nenos xogan máis ao fútbol e ao baloncesto. Entón aí notas diferencia, non? Sí. Notas que, por exemplo, no recreo na escola que fanse grupos, uns de nenas, outros de nenos. Pois se sacaen así, hai algo de diferencias na relación de vos. E notas se a tua avó trata diferentes os teus curmáns a ti ou vivos cousas diferentes? Non notas así, por exemplo, mellor incluso nos teus pais ou nos teus avós que fan comentarios ou dinche cousas que a ti resultan que pasadas de moda, por dicirlo así, cousas en canto a paz, é así? Sí, algunhas. Ti pensas que axuda máis as rapazas na casa que os rapaces? Sí. As rapazas de algún xeito axudan na casa e os homes fora, no campo e así? Sí. Ou... Pero as rapazas traballan máis. Bueno, eso está por suposto. Pero... saídes igual os rapaces? Sí. Nas festas non hai distinción? Non. Nos regalos, que os regalan os regalos son diferentes. Hombre, algunhas cousas que as nenas non lle gustan, pois as nenos sí, pero a veces ocurre ao revés. Ti, por exemplo, ainda es nova, pero tes pensado, por exemplo, estudiar unha carreira ou facer estudios, non? Sí, veterinaria. Ti pensas que, por exemplo, eses estudios ou a tua formación profesional ou chegares a traballar pode verse truncado por mellor por querer formares unha familia ou ter fillos? Porque ti pensas que podes ter fillos e traballar perfectamente, non? Pensas que non é necesario sacrificar unha das dúas cousas? Non. E se tiveras que decir que preferirías Supongo que a familia. ter un home e uns fillos antes que os teus estudios? Propoñémosvos un experimento. Creemos que hoxe non hai mellor xeito de comprobar o cambio e a evolución dos papéis que xogamos aos distintos sexos na nosa sociedade que comparar algúns dos máis intelixentes anuncios publicitarios da televisión. Empezaremos cun anuncio como The Golf 4Motion, que xoga coas diferentes expectativas que o home e a muller teñen ante a vida en común. Ata agora parece que a muller lle dá máis importancia ás emocións e sentimentos. Sabes que isto é unha controversia científica. É algo innato ou adquirido a través da educación. Non podemos os homes sentir as mesmas emocións. Xulga por ti mesmo, pero antes pide un desexo.
Os homes son de Marte e as mulleres de Venus. As mulleres dan sexo para conseguir amor e os homes dan amor para conseguir sexo. Estes son algúns proverbios populares que expresan que somos diferentes. Pero as cousas cambian, e senón, mira a actitude nada pasiva da muller deste anuncio. Pero, ¿qué? Te llevo esperando desde hace una hora. Eso es imposible. Tú no estás en el trabajo. ¿Qué? ¿Cómo que no vas a venir? Bueno, tú verás, pero yo voy a salir y lo voy a hacer con el primero que vea. Buenas tardes. Ahora Fiat Punto con aire acondicionado, pintura metalizada y preinstalación para móvil gratis o descuento equivalente de 1.203 euros, es decir, más de 200.000 pesetas. Aprovecha el momento. Vou sair e vouno facer co primeiro que vexa. Este vouno facer soa moi ambiguo. Que o que vai facer? Simplemente sair ou facer algo máis? Os anunciantes ademais presentan un home que exhibe o mandil e as luvas de fregar como un engado seductor, en contraste co outro amante que non estaba no traballo senón exercendo de macho. Pero non todo é así de guerreiro. O seguinte anuncio non dá unha imaxe tan segura da muller. A protagonista non admite que o seu amante lle diga certas cousas porque ela non é a súa nai, e non ten por que consentirlle todo. Sen embargo, un bico fogoso fai que as súas conviccións non se manteñan tan firmes. ¡Sinvergüenza! ¡Desgraciado! ¿Qué te crees, ¡No soy tu madre! ¡No me puedes tratar así! ¡Oh, no! ¡No te quiero volver a ver! ¿Me oyes? ¡Nunca! ¡Nunca! ¡Eres como todos los demás! ¡Tú te miras! ¿Tengo manos en la cara o qué? El amor es veneno, el veneno más dulce de la vida. Veneno. ¡Mirao! ¡Cretino! Cuba Libre, Bacardí. Ay, merequetengue. Fixástevos na súa linguaxe corporal, antes e despois do bico. Antes é ameazante, incluso o bolso chega a movelo como un arma co que golpear, pero despois os brazos deixan de moverse de forma tan enérxica e o bolso é usado para ocultar ou protexer o seu baixo ventre. Fronte a anuncios onde a muller era a protagonista e responsable da limpeza do fogar e dos que nela viven, outros anunciantes preséntanse como seus aliados. Candy é o seu camarada. Cualquiera puede programar la nueva Candy Activa Smart, porque gracias a su display digital es mucho más fácil de usar. Candy está por ti. Atención á secuencia final porque é moi interesante. O home bota no cesto da roupa xuxa a prenda que hoxe aínda é exclusiva do home e por tanto da masculinidade, a gravata. Isto levanos a facer distintas interpretacións. Hai unha castración do home en consecuencia é un acto de guerra entre os sexos ou simboliza a necesidade de que o home ten que renunciar a esta tópica masculinidade e aprender a asumir os cambios. Agora son moitos os anuncios en que as mulleres aparecen como protagonistas. Isto é lóxicamente consecuencia de que na realidade cada vez son máis as mulleres que exercen unha posición de responsabilidade e mando. Fíxate neste anuncio. Ahora me tomaría un yogur. Pero olvidándome de si lleva calcio, si se nota aquí, o regula ya. Simplemente por placer. Nestlé presenta el primer yogur que se toma por puro placer. Vuelve a disfrutar del yogur. La lechera receta cremosa de Nestlé. Indirectamente recoñece que a muller non come por placer. Está máis preocupada pola súa saúde, que regula aquí, e pola súa figura, que non se nota ali, que de gozar co sabor dos alimentos. O problema está en que ela non ten ningún problema de peso, máis ben o contrario, podríamos dicir que está demasiado delgada. Pero non podemos tocar aquí un problema como das causas que inducen a anorexia. O seguinte anuncio vai un pouco máis alá. A súa simplicidade conceptual fai que a súa mensaxe sexa máis directa, pero a vez máis insultante cara a inteligencia da muller. A muller chega a sentir vergonza do seu corpo. Resulta curioso ver que esta preocupación é ilóxica porque a actriz que representa ese papel é realmente atractiva. Sen embargo, o home que se hace na cama é todo menos un exemplo de atractivo masculino. Calquera home que vexa este anuncio non sentirá a necesidade de cuestionar o seu corpo, sen embargo, a maioría das mulleres sí. ¿Miedo a enseñar tu cuerpo? Este mes en Saber Vivir la dieta definitiva. Todo por €1.
En fin, xa todos temos oído repetidas veces a condea que se fai do uso na publicidade da muller como un obxecto sen mente nin personalidade, exclusivamente como un corpo que esperta atracción nos homes por razóns evidentes e nas mulleres que entenden que deben parecerse a elas para atraer os homes. Pero que pasa cando é a muller quen utiliza o seu corpo para promocionar a súa carreira profesional ou outro tipo de intereses? Que pasa con Britney Spears? Coidado, que non se constipe. Si piensas que la música y la lencería no tienen nada que ver, es que aún no has visto la portada de febrero de Rolling Stone con Britney Spears. Cómprate el Rolling Stone antes de que se constipe. Rolling Stone, ya en tu kiosco. Como derradeira reflexión, velaí un anuncio espectacular. Un home e unha muller foxen cara ao abismo por camiños paralelos pero distintos. Todo unha alegoría. Os homes e as mulleres perseguimos o mesmo obxectivo, pero aínda que complementarios somos distintos. Buscamos a liberdade aínda que o noso desexo de felicidade nos faga caer o baleiro.